As florerías enchense de flores e centros para o Día de Todos os Santos. El Jardín de Noia elaborou preto de mil creacións para este día. Os veciños da comarca están ultimar os detalles para o Día de Todos os Santos. Son moitos os que apostan por encargar flores e centros, polo que as florerías da comarca están traballando arreo para ter todo listo este 1 de novembro hai unha gran variedade de flora a escoller, pero para esta data hai unha serie de flores que son as máis demandadas. A ver, o Día de Difuntos todavía se sigue levando moito que é tipo crisantemo, boris, uniflor, pero a rosa sempre é a triunfadora do do Día de Difuntos. A xente normalmente ten os seus gustos moi pechados e xa non aceta nin recomendación penco, que co que quere, co que lle gusta. Pero bueno, xa digo que eu penso que este ano polo tempo, un tipo de Boris Uniflor, que é o máis duradero, o que máis lle vai aguantar no cementerio. Estas xornadas previas ao Día de Todos os Santos son moitas as persoas que se foron achegando para mercar as súas flores e para comezar a recoller os seus encargos. A verdad que sí, eu sorprendime, pensei que este ano que iba a ser baixo, sobre todo polo tempo, pero a verdad que está sendo unha boa campaña. Nen o calor extremo, nin a chuvia son os mellores escenarios para que as flores aguanten. Sen embargo, a xente segue se animando a pesar da previsión de choiva que hai para estes días. Os compradores non só se achegan para mercar flor, senón que é habitual que moitos encarguen centros xa elaborados. Aquí suelen se facer alrededor de mil centros na, na campaña. A zona da costa eu penso que é unha zona onde todavía hai moita tradición de ir ao cementerio, visitar os familiares e levarlle flores. Polo que esta época é a actividade para as florarías. Unha semana enteira, entre que empeza a chegar flor, cortas, posa a beber, organizas todo, unha semaninha enteira traballamos. A pesar de ser unha boa campaña, os profesionais detectan que a xente gasta menos polo incremento dos prezos. Eso sí que se nota. Eh, o, a, a, xente que antes gastaba pues, 60, 70 euros, este ano ben quero algo de 40, 50, como moito. <laughs> Ainda que hai opcións máis baratas para intentar que o peto non note tanto o gasto en flores para o día de todos os santos. O máis económico sería margarita, eh, un clavelina, algo así máis sin Sobre 6, 7 euros paquete. O mércores, os campos santos da comarca encheranse de coreflores para seguir recordando a todas as persoas que xa non están, pero que seguen moi presentes.